Hola, son Sonia, benvidos a Always. Estou especializada en todo tipo de arreglos. Traballo moito para eventos, para tema de tocados de novia, ramos de novia, coroas de comunión. Hai unha parte deste traballo que me gusta moito que son os obradoiros, donde a xente pode vir, aprender a facer arreglos con flor seca e preservada. É unha parte do meu traballo que me gusta moito, disfruta moito. A ver, as flores gustanme todas. Me gustan máis naturales, frescas, secas e preservadas. O que pasa que sí que é verdad que é un mercado que non está tan desarrollado como o mercado floral de toda a vida. Entonces tamén é unha flor moito máis decorativa, porque ao durar máis podes utilizar para escaparates, para tipo de arreglos en eventos e demais, e duran. A hora de regalar tamén. Un día ás 4 da mañá despertei e dixen é porque se as miñas flores duran sempre, always en inglés, se o poño always en inglés igual hai moita xente que non vai a dar pronunciado. Entonces escribino a española always, e dai naceu Always.